queremos pensar que non é que haxa o mellor máis agresividade, ou eso queremos pensar, dende a subdelegación queremos pensar que non sexa así, que si que esa agresividade había xa, pero o que pasa que agora nestas xeracións, máis nun tramo de idade entre 35 e 50 anos é onde máis se suele denunciar, e entón, pues nada, que se atreven a dar ese paso, é dicir, que queren salir dese anonimato, dese indiferencia, un pouco, non indiferencia, senón que ese silencio no que elas permanecían e queren dar ese paso. Dicirvos tamén que o aumento é moito máis no rural que na cidade máis ben casi houve un pequeno descenso, pero no rural, a raíz, bueno, non sei se foi casualidade ou a raíz da pandemia dese ano, foi incrementando cada vez máis no rural.